Mira, escritor é unha palabra moi seria, non? Xunta letras xa é unha palabra un pouco máis, digamos, máis lixeira, non? Entón eu prefiro, personalmente, estou moi cómodo como xunta letras. E neste caso ela elixe dous parágrafos, creo que son dous ou tres da novela, en donde ven un pouco acaído o tema da literatura funeraria tamén. E aí quero acabar xa e dicirche, aparte de darche os parabéns para o libro, porque é o aporte insólito á literatura galega, porque realmente é o que dicías ti, é un libro, é dicir, como en cine, podíase chamar de non ficción, pero que ten parte ficcionada e parte documental. É dicir, aí hai, e entón é digamos que é un libro nese sentido inclasificable, pero interesante. E hai toda unha literatura funeraria que ela recolla na máis na bibliografía e que é apaixonante, non? Hai verdadeiras maravillas noutras linguas publicadas sobre o mundo dos cementerios, non? E realmente é certo, falan, non? Eu dicelle agora, e vou rematar xa, dicelle a Paco que cando miro para aquela zona, Sepano, aí está a historia do Carballiño. Margarita Taboada, César de Tizón, están aí, non? E entón, pois, bueno, pois, de alguma maneira o que nos liga emocionalmente con isto, non? E Emma o recolle moi ben no libro como o resto do libro, hai historias acojonantes aí, non? Hai cousas maravillosas e, sobre todo, tamén moi bonitos epitafios, que recolles que é filosofía popular, pero contundente, unha contundencia, tal me ves, tal te verás. Eso, vamos, eso non hai, é inapelable, non? É tan sincero como eso, non? E nada, pois, dicir eso, pois nada, reiterar o agradecemento e, oye, que isto vaya ben, que te animas a facer unha segunda reedición. 400 cementerios visitou, dixechas que hai 4.000 en Galicia, e visitou, aproximadamente, visitaron a familia, non? Un 10%, que son 400. E que antes de acabar mareadísimo, pero ela por algunha razón non acabou, porque se demostra aquí, o demostra nas páxinas, se lee moi ben, se lee como un libro, se lee como unha ficción realmente, non? Así que nada, parabéns e gracias. ¿Vale? Tamén quería dicir unha cousiña que é a xenerosidade, non? Da xente que escribe comigo, porque na que vai o meu nome aquí, tiña que repartir un pouco as gabanzas con toda a xente que escribe comigo. E entre esas persoas, pois, hai un capítulo que escribiu Ladino, que me mandou, porque como coincidimos polas feiras e polos mundos adiante, pois, o día que lle dixen que estaba facendo esta cousa tan tola, mandoume un correo e díxome, ai, sei unhas historias, e mandoume un correo que collín así, cortei, peguei, e está no libro tal, porque é absolutamente literal. Gracias a él tamén como autor presente no libro. Bueno, antes de, con ese iniciaremos a vista guiada, ¿no? Simplemente reiterarvos de que o libro está aí, os escritores tamén viven de vender libros, os libreiros tamén. Aproveitar que ela está aquí, por si queréis que vos asine o libro, por suposto que pode ser unha oportunidade. Eu xa teño a miña dedicatoria, é moi bonita. Bueno, nada máis, moitísimas gracias. Bueno, imos dar unha volta polo Carballiño do século XIX. Este cemiterio que vedes aquí é do século XIX. O outro é a ampliación que fixo Perfectino Vieites de cemiterio civil que no franquismo apropiou a iglesia e como sempre, e perdeu ese carácter de civil. Antes de, vamos comenzar ali, porque vamos empezar en 1800, perto de cando chegaron os franceses a estas terras. A presencia militar é mínima, pero a presencia sociolóxica e de cambio de mentalidade é fundamental. Estaba falando aquí con un compañeiro de Ribadavia e, efectivamente, Ribadavia apostou polo vello réxime, polo absolutismo, polos foros, e o Carballiño apostou polo comercio, polo progreso e polo futuro. Fixados a riqueza que ten este cemiterio arquitectónico, e quero vos chamar a atención sobre esta tumba que é o que fixo o cruceiro de Io, Cerviño, ese gran canteiro que é un dos máis senlleiros representantes de finais do 19, e sería, por que digo que é o 19? Porque ata 1810, que é cando se empeza e se obliga a enterrar fora das iglesias, o que facían, se vos fixades nas iglesias, hai unhas tumbiñas pequenas. Por que? Porque os metían de pé de pé para que non ocuparan moito. Entonces, a partir de 1800 é cando se vai desenvolver isto. Vamos aí, e empezamos aí, vamos pasar polo 19 e vamos a acabar en Perfectino Vieites, que sería, digamos, o final desa época dourada da cantería e da imaxinería.